Ola xogues, no programa de hoxe falaremos con vos sobre a situación actual e como lle afectou a Papá Noel. Nas curiosidades veremos unhas receitas de Nadal. E na nosa sección de Amasa na Casa, como facer unhas galletas sen gluten. O reto de hoxe é o Whisper Challenge. E remataremos cunha actuación musical de Froalla. Hola a todas e todos e benvidos a Ponte Xogos TV. Primeiro que todo, imos presentarnos. Somos Michi, Pablo E Rani. como estades, xoguers? Pero, que faz? Se non te van a contestar. Non lle fagas caso. Cando lle contemos o que imos facer, vai flipar. Como outro día nos gustou tanto saír á rúa a coñecervos, hoxe imos volver. Queredes velo? Dentro vídeo. Como pensas que lle afectou a Papá Noel a pandemia? Bueno, pues yo creo que este año, pues a lo mejor en vez de llenar las casas con 5, 6 o 7 regalos, pues a lo mejor van a venir 4 o 5, porque hay que repartir un poquito más, pero venir va a venir seguro. Pensas que o Covid chegou á casa de Papá Noel? Espero que non. No, pois penso que non, ali non penso que non. Pero vamos, que nos na nosa casa vamos a poñer film en todas partes para que poida entrar Papá Noel e os Reyes e quen queira. Eu penso que non lle afectou, que Papá Noel non colleu o coronavirus nin o vai coller. Tomaría medidas e terá cuidado, pero por eso non colleu o coronavirus, polo cuidado que tuvo. No, porque en el Polo Norte hace mucho frío y están muy bien protegidos. Entonces llevan ya siglos con medidas de seguridad. Eu creo que vai a facer como todos os anos. Eso espero. Seguramente levar mascarilla Papá Noel, pero e os elfos, pero o resto... Bueno, tienen que llevar mascarilla, guantes... Los reinos tamén. Eu creo que ali teñen as instalacións adecuadas para non pasar frío, nin o tema de coronavirus non terá problema, Papá Noel. E que medidas pensas que tiveron que tomar? Echarse gel. Nos os que tenemos que ter a seguridade, eles non. Tienen la magia. Pois se botarían uns polviños máxicos ou estrelas máxicas de Laponia e todo solucionado. Papá Noel non ten fronteiras, nin cierres, nin peches perimetrais. Todo perfecto. Fenomenal. Non tiveron que tomar ningún tipo de medidas, entón. En principio penso que non fixo falta tomar medidas, porque se Papá Noel é un personaxe especial, se supón que pode con todo, non? Que está libre deso de momento. Os renos tamén teñen que guardar a distancia social ou como poden facer no trineo? Viven en la misma casa que Santa Claus, no tienen problema. No importa, pero todos cuando viven vayan juntos. a la casa de otro, de repente la ponen. Y los animales no contagian, ¿no? Los pobres, no, eso no hay problema. ¿O qué? Ya estaban separados, creo que será todo igual. Imagino. Creo, Seguro que respetan a distancia. Distanciarán máis os renos del e os renos entre eles. Pois non sei, igual poñen algún tipo de bola de Nadal por aí entre reno e reno para marcar a distancia. Algo así, seguro que se lle ocurre algo chulo. Yo vi este fin de semana una película de Navidad y yo creo que aquellos renos ya guardaban la distancia de seguridad, ¿eh? Ya lo tienen controlado, lo vi, lo pude ver con mis ojos. Que ocorrente esta xente. Encantaron as respostas, pero máis pronto que cedo imos coa sección de Rabi. Hoxe vou vos contar algunha das receitas navideñas que se fan polo mundo. A ver se vos gustan, porque tamén poderedes animarvos a buscalas e probar a facelas. Como xa sabedes, aquí gustanos un montón comer cousas como polvoróns, turróns, pero noutros lugares teñen outros gustos. Por exemplo, en Inglaterra encántalles o pavo, en Australia as barbacoas, pero onde hai que ir co estómago ben baleiro é a Polonia. Ali teñen a costume de tomar 12 pratos, sí, 12 pratos na súa cena de Noiteboa. En eles sempre hai algo da horta, da auga, do campo, do bosque, e aínda que os pratos varíen, sempre haberá peixes, sopas e diferentes ingredientes. Se buscades as receitas, veredes que algunhas teñen moi boa pinta, e se algún día vades, non vos esquezades de probalas. Outro día contareivos máis curiosidades sobre as comidas de outros países. Gracias, Rabi, por contarnos tantas curiosidades sobre o Nadal.
Pablo, que fame teño. Pois tranquila, que ahora ven unha sección que che vai a encantar. ¡Dentro vídeo! Hola Soggers, hoxe vimos a Praza España para gravar a sección A Masa na Casa. Pero antes que nada vou a presentarvos a nosa reposteira oficial. Un forte aplauso para Ana. Hola Pablo. Que tal estás, Ana? Moi ben, e ti? E que nos tes preparado para o día de hoxe? Pois mira, hoxe imos preparar unhas galletas sen gluten, vale? Sen gluten e sen ovo. Me parece súper interesante. Imos mans a masa. Xa estamos na cociña da nosa reposteira Ana, que ten todos os ingredientes preparados para a primeira receta. E Ana, cal é o primeiro paso que temos que facer unha vez que entramos na cociña? Pois mira, Pablo, o primeiro paso e o máis importante é lavar moi ben as mans. Nos xa as temos lavadas e imos comezar coa receta. O primeiro que vamos a facer é unhas galletas sen gluten. Tamén é para alérxicos ao ovo. Que temos de ingredientes? Pois mira, 125 de maicena. Temos 50 de leite condensado e 50 de manteiga, que temos que pesar, vale? Así que comezamos, collemos a cunca e botamos a maicena, vale? Collemos a pesa, encendemos, poñemos a cunca, dende cero, e botamos o leite condensado. Queres facelo ti, Pablo? Vale. Até 50. Ata 50. Bota sen medo. Bota. Un pouco máis. Un poquinho máis. Un pouco máis. Aí, 50 cravaos. Vale. E por último, 50 de manteiga. Outra vez dende cero. Collemos a manteiga. Facemos unha cousa. O facemos así, que é moito máis sinxelo. Vale. Ti avísame, Bueno, non pasa nada. Pode quedar así, non hai problema. E agora o paso máis divertido. Remangamos e mesturamos todo ben. O podemos facer coas mans, vale? Sen medo. Mentres, imos encender o forno a 180 grados para que este listo para as galletas. Xa vai collendo un pouquiño de forma isto, Ana? Sí, case listo. Vale, Pablo, cando xa temos a masa desta maneira, vale, o que imos facer é poñela aquí e traballala un pouquiño. Que imos facer? Un rulo. Un rulo? Sí. Como os da miña avoa do pelo? Pois algo parecido, vale? Este vai ser algo máis alargado. Como temos o tapete de silicona, non se pega, vale? Se en casa non temos tapete, o que podemos facer é poñer, pois, papel de horno, por exemplo. Cando temos xa o rulo formado, non ten que estar perfecto, vale? Así quedaría ben. Pois collemos o coitelo, e co coitelo damoslle forma ás galletas. E así imos colocando. Canta separación, máis ou menos? Non ten que ser moita porque estas galletas non suben no forno, vale? Isto retiramos, máis ou menos tal que así. Collemos a bandexa do forno e poñemos o tapete enriba da bandexa. Cando xa temos as galletas listas, así imos introducir o forno 15 minutiños, máis ou menos, vale? E isto que tes aquí, para que o tes? Pois isto o imos a empregar ao final da receta, vale? Cando xa teñamos as galletas, as imos sacar do forno, esperar a que enfríen, e as imos bañar en chocolate, metemos así a galleta dentro dun vaso co chocolate derretido, e imos poñer isto de adorno. O acibro. O acibro, efectivamente. É comestible. Comestible? Sí, isto é como azucre. Isto se empeza a chirar, Ana? Pois esa é a sinal de que xa están listas, Pablo. Así que imos coller un pano de cociña, vale? E coa axuda dos nosos pais, imos abrir con moito cuidado o forno
e sacar as nosas galletas, vale? Cuidado que quema. Cuidadiño. E as poñemos por aquí. Vale, imos sacala con cuidado, porque quema un pouco. Así imos poñendo aí. Vale, e agora que xa temos as galletas na grella, cal é o seguinte paso? Pois agora imos decorar as galletas, vale? É o último paso. Entón, imos coller un pouco de chocolate, vale? O botamos aquí. Metemos o chocolate no vaso e para o micro, 30 segundos, vale? Non vai a estar listo, pero se metemos máis tempo, pode quemarse o chocolate. E listo. Pois sí, sacamos o chocolate con moito cuidado, vale? E agora imos decorar as galletas. Collemos a galleta e a introducimos no chocolate. A sacamos con cuidado e a apoyamos encima da grella. Queres decoralas ti, Pablo? De acordo. Con cuidadiño, vale? De non manchar o chocolate. E xa temos as nosas galletas. Pois aquí temos as nosas galletas sen gluten. Pero faltame un. Pablo, eres un lambón. É que con as galletas tan ricas como vou resistirme a comelas? Mira, quedan genial. Oh, eso non penso probalo, seguro que me intoxicades. Pero como podes dicir iso se Steven é unha cociña? Só hai unha maneira de solucionalo. Imos probalas. É que cando estaba vindo para aquí vi unha pedra, tropecei, me caín e xusto cando estaba caíndo as galletas volaron a miña boca e entonces... Pero que caen caer, se coas comiches todas, lambón. Bueno, imos ver o que toca hoxe. Oh, correcto. Hoxe toca... Whisper Challenge! Whisper! Rabi, que é iso? Non o sabes? Pois mira. Whisper Challenge. No seguinte reto, unha ou un dos participantes terá que poñer uns cascos coa música moi alta. O outro ou a outra diralle a frase que queira e o que está a escoitar terá que adiviñala. Non entendín nada. Nada do que me dixeches. Non sei que estás dicindo, Pablo, que non vocalizas. Que me andas preguntar de chocolate, que si chocolate? Chocolando. Empezo eu, Michi. Veña, vale, tócache. Non escoito nada. Nada, Gusta hecho nada? O chocolate, sí. Vale. Que día ven Papá Noel? Que día ven Papá Noel? Son máis os Reyes Magos. Chocolate con leite. Sí. É o meu favorito. Onde vive Papá Noel? Onde vive? Gústame Papá Noel. Vale. Gústame. Onde vive? O 25. Vale. Que talla de pé usas? Que tes 10 me gustas. Onde? Non estou entendendo nada. Que talla de pé usas? Se buscas, encontras. Necesito que vocalices máis, porque non entendo nada. Cal é a túa estación favorita? É a miña vocal favorita, sí. E o teu mes favorito? O vermello. Non entendo nada. Cal é o teu mes favorito? Un 43. De P, dis. Un 43. Cal é o teu animal favorito?
O meu animal favorito. O meu animal favorito é o cabalo. Gusta W. Que dis mentiras, só sei. Agora é o teu turno. Vale. Non te pases, Intentarei. Gústache decorar o árbore de Nadal? Gústache decorar o árbore de Nadal? Gústache decorar o árbore de Nadal? O Nadal gústame, claro. Sí. A miña estación favorita. Do ano. Nunca me gustou máis. Que faz en Nadal? Aínda non o pensei, o teu. Gústache o planeta Terra? Comprar, mercar. O planeta Terra. Mercar. Gústache comprar? Martir, planeta non Terra. sei que é o martir, Pablo. Partir o pan Exacto. da mesa. Con allo. Cortalo. Con allo. Encadrados. Con allo. Cortar o pan encadrados. Con allo. No, corto en onzas normalmente. Moi ben. Que me É vas... que non che entendo. Que me vas regalar? Que che vou adornar, a ti nada. A min. A ti non che vou adornar. Vas facer surf no Vou seo. facer churros. No seo. Non teño máquina. Vas facer surf no seo. Se vou facer churros No esta seo. semana, non teño máquina. Con chocolate. O chocolate. Que calzas? Regalades, non vou regalar, non sei. Claro. Gústache os Reis Magos? Gústame os... Reis Magos. Gústanche os Reis Magos? Os Reis Magos, sí. O teu favorito calé? Non sei que dis. O teu favorito calé? Marchando a Ariarito. Arriarito. Nos vamos. Dirección? Nos vamos. ¡Qué gracioso! Intentade facer na vosa casa, nos contades que tal? E ata aquí o segundo capítulo de Pontesogos TV. Lembrade seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Isto e moito máis nas nosas redes sociais. Non vos esquezades que mañá estamos aquí en Pontesogos TV.